¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Y el mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son. Pregunta a alguén que opino sobre temas de políticos, que persoas poden ser máis íntegras, e el fala de persoas que teñen a vida resolta, e di que como o vexo eu. Creo que é un tema difícil de abordar, pero que no que paga a pena reflexionar desde a mentira. Por iso lín esa parte tan famosa de La vida es sueño, de Calderón de la Barca, que a min xa me impactou cando lín no instituto, e creo que fala de algo que Calderón de la Barca, en La vida es sueño, fala de algo que podemos ver en Sartre, a mentira ontolóxica. Para Sartre, a mentira fundamental sería unha mentira ontolóxica. Logo é un autoengano. A persoa, saímos de unha persoa mintelle a outra para analizar como minte, non? E desde que lugar. A persoa que lle minte a outra persoa sempre vive un pouco no autoengano, porque ten que solucionar a súa disonancia cognitiva e tamén aquela sensación de joder, eu son unha boa persoa. E daquela usará cousas como é que a vida é así, e non era o momento. Por exemplo, isto eu pensaba ou non no laboral, eu tomo unha decisión sobre o laboral que soluciona a miña mentira ontolóxica. Eu nunha empresa estou traballando, traballo en departamentos comerciais, e hai varias mentiras que teñen que ver con eso do que fala Sartre. O mercado é así. A política de empresa é así. E ti vives con isto, e daquela ti fas cousas que moitas veces non quererías facer, non corresponden a como ti ves as cousas. Tes un grupo de persoal traballando e ti transmites tamén isto. É que a empresa é así. Está o famoso é que sempre se fixo así. E aquí é onde eu conectaba con esta idea de Sartre, inconscientemente, non é dicir que chegaba eu ali e dicía, mira que Sartre dixo. E a idea de Sartre é sempre hai outra forma. E sempre podes tomar unha decisión para sair do autoengano. Pero eu tiña que transmitirlle a esta xente o mercado é así, a política de empresa é así que se fai, como se iso fose unha verdade natural, universal, e non as formas do sistema de funcionar. Entendes, eu creo. Porque é isto. Eu diría, hai outras formas de facelo. E isto descoloca a verdade non universal, pero sí que ese autoengano social que nos ofrece o sistema. E eu creo que isto explica moi ben. No amor, moitas veces igual, non? É que non funcionou porque éramos incompatibles. Isto vémolo moito hoxe nesta novo amor que sirve ao sistema, que é un mercado dos afectos, que dá en apps de citas, a propia estética, produce consumo, mesmo o consumo en masa. E Sartre preguntaríanos, a persoa tiña outras opcións? Ou en realidade mentía porque era o seu propio autoengano, de eu quero vivir así. Gustavo Bueno
colliu a mentira e dividiuna. Clases de mentiras. En calquera destes casos, Gustavo Bueno, aínda antes collería a mentira e miraría que tipo de mentira é. Por exemplo, en política, que me falaba este comentario, é unha mentira política, que se adapta á política e todo isto. Isto fixo Gustavo Bueno. Pero a min gústame volver a Sartre e dicir, na política, nos distintos campos, e eu isto comparo moito o que dixo do mercado, cando eu traballo na empresa, podemos buscar que tipo de mentira é. Pero se volvo a Sartre, dixo, volve a ser unha mentira ontolóxica onde todas as persoas nos colocamos aí e asumimos e nos autoenganamos de que isto é así. O sistema é así, o mercado é así. Na política pasa igual. E se eu accedo á política como a concelleira, isto é así que se fai, é como se non houbese outras opcións. Mas é que te tes que adaptar. A propia burocracia política máis pequena, eu que fun presidenta dunha asociación, a propia burocracia ten unhas formas que che din é así que o tes que facer. E aí hai unha mentira que para min vólveme levar a Sartre é ontolóxica de vivimos así, esta é a situación. Pois non soluciono nada porque non teño solución, pero sí que nos podemos preguntar, non? Cando tomamos unha decisión ou non tomamos unha decisión, ver sobre onde a tomamos. É dicir, cando eu xustifico, imaginemos no traballo, estou xustificando, eu tiña unha mentira ontolóxica, isto é o que eu sei facer, porque eu sempre me adiquei a este choio e que eu non sei facer outra cousa. Isto é un absurdo, porque eu sei facer moitas cousas. E, de feito, saio dese mundo executivo, traballo en limpeza, de axudante de cociña, traballo en lavandería. Hai moitas máis cousas que, de repente, vexo como unha verdade. Digo, eu sei facer moitas cousas. Eu, por exemplo, como operaria, podo traballar case en calquera fábrica cando se me explique o mecanismo de traballo. Pois mira, había unha mentira ontolóxica que de algunha forma a min me acomodaba, isto é o que sei facer, e daquela vou ir por este camiño fácil, que non o era, porque eu non estaba a gusto, pero era tan fácil como son traballos que están ben vistos en sociedade, non? Superiores aos de operaria, e non me obrigan a ese reinventarme, a buscar, a pedir, non? Cólleme aquí que eu vou aprender, eu vou non saber facer. Por exemplo, pois preguntarnos nesas xustificacións de isto responde a unha verdade ou responde a unha decisión propia de non coller outro camiño. Porque Sartre diríanos, a súa idea é sempre podes decidir outra cousa. E aí está o teu autoengano e a razón pola que moitas veces mintes a outras persoas. Pero, sobre todo, vives na lógica dun sistema que ten os mecanismos de autoengano para que o sistema funcione. Gustavo Bueno dalle outra volta e dinos sería, estamos diante dunha mentira consciente, dun autoengano. Isto sí que me parece importante. A persoa que me minte, a min, mínteme desde o seu autoengano. O efecto en min é o mesmo. Mais na persoa está esa mentira ontolóxica. Non o xustifica. Mais sí que dis, bueno, pois mira, estás autoenganando, por poñer un exemplo. Ou a propia racionalización que facemos a veces das cousas. Que a min esta forma, que diría Gustavo Bueno, racionalizar,
Moitas veces é como collemos todas esas mentiras sociais e creamos un relato para nós que nos permita estar aí dicindo pois, que non é opción. Volvo a Sartre. O que faríamos, e incluso a Erich Fromm, o que faríamos é non enfrontar a liberdade de elexir, a liberdade de nós ser diferentes e libres, con todo o custo que hai, porque hai un custo, sempre. Onte dicía eu, veume ao acordo El Príncipe. Esa idea de que estás disposta a perder para ser íntegra. Por iso tamén vou a Calderón de la Barca, sí, e cando Segismundo acorda sendo príncipe e se dá conta que viviu enjanado toda a vida, montai o pifostio. Dúrmeno, devólveno á torre. Mais o pobo, o saber que ese que había ser o seu príncipe, que había reinar, foi enjanado e viviu aí encerrado, libérano. E Segismundo decide reinar con xustiza. E aí está la vida es sueño e los sueños sueños son. Esa idea de se a vida é un soño, ou ante a dúbida de que o sexa, paga a pena ser íntegra, actuar ben. Sería algo así como, mesmo nun soño, ti deberías actuar ben. É bonito. El maior bien es pequeño. Dá igual que sexa un ben material, que a un beneficio, isto que falo eu moito, non? Un beneficio, un rédito inmediato que ti sacas, filosofía dos afectos, cando usas a outras persoas, enjanas a outras persoas, manipulas, ti podes sacar un rédito inmediato. Sentir ese poder mesmo. Pero é un ben moi pequeno. Porque a vida é soño. E os soños son. A vida tamén é un instante que nos dices. Paga a pena actuar ben. Sartre. Paga a pena tomar decisións diferentes, non autoenjanarte, enfrontar a liberdade. E paga a pena tamén pagar eses custos. El maior bien es pequeño. Paga a pena renunciar a eses bens porque son pequenos. Bueno, para pensar, para reflexionar.